E debido a esta situación sanitaria e as limitacións de mobilidade que vai haber a partir de mañá, o Concello do Carballiño vende acordar que a feira deste vindeiro sábado sexa únicamente de produtos do agro e de alimentación. Ante a actual situación de pandemia e as novas restricións impostas, o Concello do Carballiño vén de tomar a decisión de reducir a feira deste sábado, día 16, os produtos de agro e alimentación. Así pois, as polbeiras e polbeiros tamén estarán presentes na feira. Dende o Concello do Carballiño destacan que este modelo de mercado reducido xa foi executado con éxito noutras ocasións e que permite, aínda que de xeito máis reducido, que a economía non sufra tanto como faría cunha cancelación completa. Recordan a obrigatoriedade do uso da máscara e de manter a distancia interpersoal, así como o uso do xel hidroalcohólico. Si, ante a actual situación que temos neste momento, pois decidiu os concellales e decidimos todos o feito de que só tuveramos agro e alimentación, dado que así podemos manter o 50% e poder ter que podan vir todas as pulpeiras e pulpeiros e todo o que de queixos e, bueno, todo o que alimentación e ao mesmo tempo agro, dado que neste momento tamén se está a plantar árbores, vides e todo iso, pois, bueno, eso como son pouca xente, tampouco é moitos vendedores, largo a unha representante deles que si non entenden que se deixe os buenos comercios e que se abra todo e que non se deixe vender ao aire libre, pero bueno, se de momento que está cerrado perimetralmente, pois tampouco poden vir a comprar nin de Masid, de Boborás, Irixo e todo é solo aquí. Entonces, aparte, polo isto xa mantuvemos anteriormente e vimos que foi positivo a resposta tamén dos veciños, foi de positiva, de manter a mascarilla, de a distancia interpersonal, estuvo bastante ben coordinado e non, que sepamos, non afectou o aumento de casos COVID. Entonces, a valoración foi de decidir tomar esta decisión, inda que, bueno, eu entendo a situación dos vendedores ambulantes, aparte de todos os demais, que é unha situación crítica tamén.